motivo do Día da Paz, o alumnado de terceiro ha escollido o libro Sadako e as 1000 grullas de papel. É unha historia conmovedora. Sadako naceu en Hiroshima en 1943. Tiña 2 anos cando os Estados Unidos tirou a bomba atómica na súa cidade. Unha vez explotou e Sadako saiu volando, pero non morreu. A paisaxe que deixou a bomba era desolador. Sadako nacera para ser unha gran deportista. Súa nai adoitaba dicir que aprendera a correr antes que a camiñar. Cando tiña 11 anos comezou a toparse mal. Levaron ao hospital donde a diagnosticaron leucemia. Consecuencia da explosión. Tivo que quedar ingresada. No libro vemos que moitas persoas que ingresaban nunca salían. Shizuko, a súa amiga, foi a primeira en visitala e amosoulle unha sorpresa. Unha grúa de papel que elaboroulle para Sadako. Díxolle, pecha os ollos. Encontrei unha maneira de que sanes. Recortou un anaco de papel que formou un cadrado e con moita habilidade formou unha grúa como esta. No libro coñecemos a Lenda Zenbatsuru. É unha persoa enferma. Construen grúas de papel, os deuses escoitan e son así. Sadako colleu a grúa dourada e pediu un desexo: saír pronto do hospital. As enfermeiras colgaban as súas grúas no teito da habitación e dabanlle papel de medicamentos para que pudese elaborar as súas grúas. Durante os meses que seguían, Sadako parecía que non estaba enfermo. Sabía que había pacientes con leucemia que sanaban e nunca perdeu a esperanza. En cambio, a enfermidade a veces impedía continuar. No hospital, Sadako coñeceu a moitos nenos con leucemia e pronto non só pediu un desexo pola súa saúde, senón pola de todos os nenos. Non vos imos a contar o final do libro, pero o que sí queremos que saibades é que en Xapón, en Hiroshima, hai unha estatua da Sadako colgada no Parque da Paz. Este memorial está feito con 140 ladrillos. E cada ladrillo representa unha víctima. Na cúpula podemos ver unha figura dunha nena. É Sadako, que ten unha grulla nas manos. Na base do monumento pódese ler a seguinte oración: This is our pride, this is our day, peace in the world. Este es noso grito, esta es nosa oración. Paz no mundo. Agardamos que os gustase a nosa repugnancia.